Levamos este. Sí, pero acuérdate que son alérxico ao gluten. Anda, pero si está en galego. Boas, Natalia. Home, ti por aquí? Venche enseñar o xogo de dinheiro. Ai, a ver. Ui, pero isto está todo en castelán, non vale para nada. Está en inglés. ¿No te la gallego? Vamos, míralo. Mira ahí, a ver. Está aquí. Eso sí que é unha revolución no mundo dos videoxogos. Sí, va. Non pasa adiante. ¿Qué Hola. faz? Nada, aquí andar no Twitter. Hostia, non sabía que podías poñer en gallego. Só xa sabes. O galego un paso adiante.